sobre idiomas de Ourense no ano 2001, pasamos anos magníficos ali, descubrimos que Ourense podía desaparecer do mapa porque inventou o licor café, portanto só dixo algo para a posteridade. Entón Ourense era moi importante, o licor café é moi importante, e a bebida nacional galega. Depois xogamos un xogo que se chama Age of Empires. Xogamos 2 veces a semana, un xogo magnífico, un xogo onde morren por volta de 2.000 persoas en cada partida e xentes que vamos ao mundo, non? Entón, eles partían casi sempre. Euros paguen. E mesmo así, insistía, vese unha persoa con convicción. Gañou 5 partidas de 60, máis ou menos. Non, menos. Gañou 3. Lembras as datas, inclusive? Lembro. E depois, nos escola de idiomas, foron anos onde os dous comenzamos a dar aulas, teníamos inmensa paixón por o tema, falamos continuamente de como dar mellor as aulas, e basicamente eu aprendí muchísimo con ele. Coñecedes o xogo do matraquillo, do futbolín. Nese xogo, a xente que xoga moi ben, moi ben, é capaz de non deixar ningún moco e de ver todos os buracos que fai o contrario. Corredoira, no tema lingüístico, é o mesmo. Sabe tudo. Despois de tudo. É un as do matraquillo lingüístico. Vamos a ver, que ten este libro de particular? Hai moitos libros sobre diccionarios de dúbidas, libros sobre como escrever mellor, como falar mellor, como usar mellor código de lingua. En xeral, todos os libros que se fan na Galiza teñen algo en común. Tocan aspectos moi periféricos. A ortografía, algo de gramática, léxico máis un vídeo super básico, por exemplo, como é disfrace ou disfarce, cosas super periféricas. Este libro vai a aqueles pontos onde escorregamos sempre, como galegos e como galegas, e é moi difícil darse conta que escorregamos. Quer dizer, unha persoa escreve habitualmente e descobre cousas da lingua, descobre que é a T e non a T. Iso é fácil de descubrir, non fai falta ser un xenio para iso. O que é máis difícil de descubrir, por exemplo, é ensinar e mostrar son cosas diferentes. Ensinarte a ver con ensino e mostrarte a ver con mostra. En español o mesmo. En español se dice, enséñame la casa. En bon galego sería mostra na casa. Iso non é tan fácil de descubrir. Corredoira foi capaz de facer un manual onde vai a todos aqueles pontos onde nos fallamos e é moi difícil darse conta dunha forma autodidacta. Quer dizer, un libro que supera a fase autodidacta. Do punto de vista autodidacta, podemos facer cosas magníficas, mas chegamos a un limite. Corredoira supera ese limite e danos unha ferramenta para ir alén e máis longe. Un aplauso para Corredoira. Quero agradecer o Valentín polas palabras tan xentís que dixo, non? Exagerou un bocadillo, bom, agradecer tamén o exagero. Tamén que... Bom, acabo de ver o libro agora por primeira vez, e debo recoñecer que ficou moi ben. Gostei moito como ficou a capa, todo. E a escolla dos textos para ilustrar non só o deseño, como tamén os textos que foron seleccionados para presentar o libro foron moi ben escollidos. Entón, quero agradecer o Diego Amador, o designer do traballo, que fixe unha cousa ben xeitosa, máis un tamaño pequerochino, ben portátil. E tamén quero agradecer a Valentín o estímulo que me deu a pasar o papel isto. Isto foi feito, como dixo, aí ao redor do ano 2001, cando comezamos a traballar na Escola de Idiomas, de Ourense. E entón xurdiu, por iniciativa do Víctor de Ourense, a idea de facermos unha sección do Portal Galego da Lingua que ia dedicada a certos ítems, escoller un ítem mensal, desenvolver o tema. E iso ficou, chegamos a 70, cheguei a 70, despois ficou medio esquecido. Posteriormente o Valentín suscitou a idea que sería bom editarnos un libro e puxenme a revisar e a corrixir e a presentar máis 30. E foi o que fixen 101 falares con xeito, non é exhaustivo. 101 podíamos pôr 1001 como as 1001 noites, pero 101 está ben. Promete continuar pro futuro, se houver futuro. Ben, iso como xurdiu. O que é o falar con xeito? Xa o dixo o Valentín. O que é o falar con xeito é unha tentativa de irmos alén dos rotineiros decalques semánticos que estamos alén dos decalques léxicos, oímos dicer das interferencias léxicas. Quer dizer, nós sabemos que en galego non se di carretera, que hai que dicer estrada, etc. Se trataba de irmos alén disso
atentarnos nos detalles semánticos, porque aquelas cousas que non dan as vistas, porque non reparamos nelas. Entón, claro, dando por ponto asente, porque galego unha variedade de portugués, se non vou por ponto asente, e non fago esforzo de mostrado. Xa está demostrado, entende? Iso só vou por ponto asente. Non é unha apologética do reintegracionismo, porque só vou por ponto asente. Entón, claro, dada que a intermediación do castellano na nosa lingua é bastante esmagadora, é necesario un recurso ao contraste. Entón, constantemente están estableciendo uns contrastes do tipo nós dicemos así, ou que os galego-portugueses dicemos así, castellano é asado. Isto é a idea. O Valentín, vou dar un exemplo, que vou repetir o que é o Valentín, mas é un exemplo esclarecedor. Que dice, nos sabemos, no galego coloquial, e se enseñaba. A xente sabe, que coñece galego coloquial, sabe que a xente di enseñar. Enseña, claro. Pero o galego normativo prescribe se diga ensinar, de acordo? Comenzamos a dizer ensinar, de acordo co galego normativo. O que non prescribe o galego normativo é a diferencia entre ensinar e mostrar. Eu ensino inglés, pero mostro que teño no bolso. Isto é do castellano. Só do castellano, non o ten ninguna outra lingua. To show, to teach, montrer, enseñar, o que quixeras. Entón, isto generalizando até 101 casos. 101 casos de, imos dicer, de castellanismos clandestinos.